A alcaldesa de Meis ten unha parcela nesta localidade e metade dunha vivenda en Caldas. No banco ten pouco máis de 32.000 euros, unha conta a medias na que hai outros 2.000 e un depósito a prazo fixo cuns 5.000 euros. Ten tamén un préstamo que rolda os 20.000 euros. Os datos da rexedora, como dos outros 10 concelleiros meisinos, pódense consultar xa na web municipal. O novo executivo fai públicas por primeira vez as declaracións de bens, algo que é obrigatorio por lei dende 2013. Nos levamos esa medida dentro do programa electoral, que ademais é cumplir co que dice a lei, e así o fixemos e así o publicamos na páxina web do Concello, pois en canto estuveron todas as declaracións a disposición da secretaria. O anterior Goberno Popular recollía estes datos en cada mandato, pero non os publicaba. Deste xeito, o Executivo coñecía os bens declarados polos membros da oposición, pero non a inversa. Ata de agora, no Concello de Meis, a oposición presentaba un inventario de bens, entendo que o Goberno tamén, pero logo non se publicaba, quedaban nun queixón. A rexedora cree que o lóxico é que os veciños teñan acceso a estes datos. Ningún dos concelleiros nin concelleiras do Concello de Meis temos nada que agachar, todo o que temos é do noso traballo e da nosa vida pois, ao longo do tempo, e obviamente os veciños e as veciñas teñen dereito a saber o que temos cando chegamos ao Goberno ou cando chegamos a ser concelleiros e o que temos cando nos vamos. Creo que é un exercicio de transparencia co que todo o mundo estará de acordo. A alcaldesa avanza novas medidas para o fomento da transparencia. A súa idea é poder retransmitir os plenos municipais en directo a través da web. Obviamente non o fixemos hasta ahora por temas orzamentarios, pero sí que vamos a publicar tamén na páxina web a grabación dos plenos municipais. Ahora os estamos grabando, se publican en páxinas de Facebook, pero a partir de agora, do próximo ano, queremos xa que tamén na páxina web se vayan emitindo os plenos da corporación. Os plenos en Meis, por certo, mudaron de data, agora celébranse os venres, o serán nun intento porque sexan máis os veciños os que acuden a eles como público.